En Gomesende, unha pequena aldea do concello de Pol, na provincia de Lugo, a paisaxe parece falar sempre en voz baixa. Hai prados húmidos, camiños estreitos, casas de pedra, néboa nas mañás frías e carballos que medran como testemuñas silenciosas do tempo. Neste lugar da Galicia interior, o 19 de novembro de 1983, unha disputa pola terra converteuse nunha das historias máis tráxicas da memoria rural galega, o crime de Ogarabelo. O nome de Ogarabelo quedou asociado a Marcelino, un veciño da zona, cazador coñecido e home marcado por unha relación intensa coa terra. A historia non comezou aquel día de golpe. Viña de atrás, dun conflito pola propiedade e polo aproveitamento duns carballos nunha finca afectada pola concentración parcelaria. A terra, que noutros lugares pode ser só unha medida nun plano, nas aldeas era tamén herdanza, traballo, orgullo e supervivencia. Segundo as crónicas e as reconstrucións posteriores, a finca pasara a mans de Marcelino, pero antes pertencera a Xosé. Entre eles houbera un acordo verbal. Os carballos non se cortarían, e a cambio habería outros árboles. Mas aquel pacto rachou. Na mañá do 19 de novembro, Xosé chegou á finca acompañado de José Luis, José Manuel, Cándido e Javier. Levaban ferramentas, un tractor e a intención de cortar os carballos. O ruído da motosierra rompeu a calma da mañá. Manuel, que traballaba na casa de Marcelino, avisouno do que estaba pasando. Marcelino baixou á finca e comezou unha discusión dura. A tensión medrou axiña. Houbo palabras, empurróns, medo e violencia. Marcelino volveu á casa, colleu unha escopeta de caza e regresou ao lugar. A partir dese momento, a disputa deixou de ser un conflito pola madeira e converteuse nunha traxedia irreversible. Os disparos acabaron coa vida de Xosé, Cándido, José Manuel e José Luis. Javier sobreviviu e puido pedir axuda. Despois, Marcelino foi ata Lugo, falou cun amigo e acabou entregándose á policía. A xustiza condenouno a unha longa pena de prisión. A sentenza tivo en conta o seu arrepentimento espontáneo e cualificou os feitos como homicidios, pero nada diso puido devolver a vida ás vítimas nin calmar a dor das familias. Co paso dos anos, o Garabelo converteuse nun símbolo incómodo. Non é só a historia dun home que disparou, nin só a historia de 4 mortes. É tamén un espello dunha Galicia rural onde a terra podía gardar séculos de esforzo, silencios, fronteiras pequenas e feridas antigas. Nun mundo de aldeas dispersas, os carballos non eran simples árbores, eran sinal de posesión, memoria familiar e dignidade. Hoxe, ao falar de Gomesende, compre facelo con respecto. Non se trata de alimentar o morbo nin de xulgar desde lonxe a quen viviu aquela mañá. Trátase de lembrar que detrás de cada titular había persoas con nome, familias rotas e unha comunidade que quedou marcada para sempre. A néboa, os prados e os carballos seguen aí, pero a historia de O Garabelo continúa pedindo silencio, prudencia e memoria.